Ola a todos. Benvidos. Algún xa coñecedes este grupo de terapia, pero pros que non preséntome. Son Xoán. E son médico, como a vos. Ola, Xoán. Non estades aquí para espiar culpa ninguna. Estades aquí para falar, para topar alivio os vosos problemas, aprendendo que non sodes los únicos que ustedes. É máis doado do que parece. Quen quere empezar? O que se di aquí, queda aquí. Teño medo. Básicamente, iso. Medo a equivocarme. Medo a acertar e que non sexa suficiente. Medo a non estar á altura. Unha vez en Barcelona case mato a un paciente. Foi un erro inevitable. Creo. Pero case o mato. O futbolista equivócase e perde un partido. E nos equivocámonos e morre alguén. Como se vive con iso? Grazas, Eva. Alguén máis? Lembrade que isto é un grupo de apoio. Aquí non xulgamos a ninguén. Apoiamos a todo mundo. Aquí non solucionamos ningún problema. Só aceptamos que están aí. Ti dirás. E iso. Iso era a cousa. Está moi ben, Raúl. Grazas. Alguén máis? Pensei que falar era voluntario. É voluntario. Falar é moi fácil. É moi fácil dicir que o mundo é un sitio de merda. Cheo de dor. De medo e de sufrimento. É que nos facemos médicos por iso. Porque podemos coa dor. Podemos co medo e podemos co sufrimento. Mentira. Un non pode con nada. Fun médico en Afganistán nos peores anos. Vin cousas que non podería describir. Curei feridas imposibles. Salvei vidas polas que ninguén mesmo daba un peso. Estaba preparado para calquera cousa. Para calquera cousa menos. Menos para o que pasou. Jalet tiña 10 anos e me traía nun brazo. Desde que ya saquei non se separaba de min. Un día fíxeme un debuxo. Moi feo. Recordo que pensei, para sair así, a próxima vez facemos unha foto. Pero xa non houbo a próxima vez. Non importa canto salve. Jalet morre diante de min todos os días para poñerme no meu sitio, para recordarme quen son en realidade, para recordarme de que pouco serve o que fago. Pois moi ben, nada máis.
Grazas a todos.